Boas tardes, galegos, galegas e xente del mundo. Estou aquí chegando a Celanova, que vou un cliente levar unhas caixinhas e vou xuntar unha anécdota que me pasou, bueno, antes ao mediodía que fui comer. Indo a ring un pouco. Fui comer aí con un amigo a un bar e topamos aí un albañil, un empleado. E cando entrei empezou tipo galegos, galegas e xente del mundo. Entón vimos un empleado na silla, un bao, con dúas sillas, tiradas as pernas, co pitillo na boca, as cervezas encima da mesa. E digo o jefe así en plan coña, porque é currante o jefe e o empleado, e esa xente xa non se ve, por iso estaban de cachondeo, senón xa non estaban de cachondeo. Son os tipos que importan que hai un mundo, saben que para ganarse a vida hai que traballar. Non dice o empleado así todo pancho, co pitillo na boca. E lle digo, hostia, que ben vives, macho. E dices, yo pitillo, liou o jefe, tardei anos en adaptalo, pero cuidado, liou o jefe, custoume, pero xa se está adaptando porque venen as novas generacións e eu que lle queda agora se quere, senón que traballe el. Cuidado, cuidado, unha reflexión boa do que ven aí, tipo dicía un plan cachondeo, pero é o futuro, que a juventud que ven agora. E logo, por outro lado, ainda me enterei hoxe aí que o tema dos panadeiros, porque hoxe en Vigo aí pecharon, este mes pecharon 4 panaderías, no que vai de ano creo que pecharon 22 en todo Vigo, empresas pequenas. Entón todo Dios dice, no, o pan hai que comprar a panadería que ten un pan artesanal bom, sí, pero despois, como o billete non che dá, porque ganas 1000 e pico euros e realmente non che dá, vas aos supermercados, está preparado para o grande. Aunque digamos que non, ao final vamos ao supermercado, porque agora o panadeiro pequeno, se vende unha barra de pan, ten que valer 1 euro e pico, pois se tiña que valer 1 euro e pico, e vas ao supermercado e compras 3 por 1 euro. Eu que sei, lei de vida. E logo veñen os da Xunta, que dicen unha fábrica grande, Mercadona ou unha fábrica potente, montou unha nave aquí no polígono, meteu 40 empleados, sí. Unha fábrica grande fai 70.000 barras ao mellor ao día, e unha panadería pequena que fai 2000 barras de pan xa ten 10 empleados. 4 panaderías xa teñen máis que a fábrica potente, pero queremos oír o que nos gusta oír, sabes? Os políticos queren dicir a xente o que lle gusta oír, que meteron tantos empleados, se houbera máis empresas pequenas, habría mellor calidad e máis empleados, e máis licificado o choio, así non, así todo leva un. É lei de vida, é o que ven aí ahora. Isto é logo, pero tamén me dixo un tipo, sí, pero tú vas ao supermercado, levas unha barra de pan, está bo, coila quente no momento, está bo. E aí é onde lle fixen a reflexión ao tipo, dixen ao tipo, aí te razón, porque non é mentira, tú que no momento, está bo a barra de pan do supermercado, pero vou dicir co dou seu. Iso o día seguinte, dache un ardor de estómago que nin Dios, iso é no momento. E sabe Dios canta merda leva para que mires a barra tan bonita, iso leva máis trapallada que Dios, aunque vos non o pensedes, para que fagan as máquinas automáticas, se leva produtos para que se estensile a masa, bueno, iso é un mundo aparte. Pero, foi que podíamos facer un exemplo, que a mí gusta moito facer exemplos, pero como vos podo explicar eu? A ver, iso é, tú ves a barra de pan no supermercado bonita, é como cando vas á discoteca, iso é unha boa reflexión, vas á discoteca e te mandas 3 cubatas, e miras unha chavala enfrente, que vai pintada, toda maquillada, toda maquillaje por todo lado, e dices, cando levas 3 cubatas, mo cago en, faz así, mo cago en Dios, como está sempre, mo cago en Dios. E despois vas onde ela e acabas lijándoa, levala para casa. O día seguinte, a mañá, cando se levantou da cama, quedou o maquillaje pejado na sábana, e dices, mo cago, asustaste, dices, mo cago en Dios, escapa de aquí, escapa. É igual co pan, no momento en quente dá bo, pero despois dache un ardor de estómago que nin Dios. É así, a vida é dura, e máis que se vai por, perdonad, feministas que non dixen nada, dixen unha cousa, iso pasoume a min, hai tempo pasoume iso a min. Son anécdotas da vida que che van quedando aí jardadas, se non as contas tamén se quedan aí para ti solo, e os outros non ren. A vida é dura, e máis se vai por.